Pois estamos aquí diante da Xunta por dos motivos principais. No? Primeiro, é reivindicar un convenio galego porque pensamos que tal e como está a negociación, que levamos un ano con unha negociación totalmente paralizada, pois nos dá a demostrar que tanto a patronal como as centrais sindicais estatales non aposta polo sector en Galiza, polo tanto, nós sabemos que a única solución de que sexa un convenio xusto e digno na conserva pasaría por un convenio galego. E, por segundo, tamén queremos denunciar que este é un sector que, efectivamente, está levando cantidad de subvencións por parte das administracións, inclusive a Xunta de Galiza, que eso non repercute absolutamente en un convenio digno para os traballadores. Nos acabamos, bueno, incluso a propia patronal, así o comunicou publicamente, desde que acaban de gastar, levan sobre 25 millóns de euros en I+D, máis I, que nós, evidentemente, eso estamos a favor, nos creamos, apostamos pola investigación, pero que non podemos estar con un convenio que nos queren levar ao siglo XIX, non? O que pretende a patronal é que se traballe de luns a domingo, incrementar en 40 horas durante a vixencia do convenio a traballar a maiores, siga habendo unha discriminación salarial entre homes e mulleres, e o que queren tamén eliminar o plus de antigüedade, con un salario, un incremento de salarios miserentos, que non chega nin un 0,5%, e, polo tanto, nós o que queremos denunciar que esta deixadez, que levamos máis dun ano con unhas negociacións totalmente paralizadas, pois o que queremos denunciar que o sector só se aposta desde Galiza, a Madrid vai a defender única e exclusivamente a CIGA este sector, e, polo tanto, o que pretendemos é que dunha vez por todas se negocie un convenio en Galiza.